Deixei o meu traballo de interiorista para dedicarme ao 100% ás vidreiras. Chámome Cristina Molares, estamos no meu taller Vidrieras Cosmo, onde facemos vidreiras emplomadas, tanto novas como restauracións. Empecei no oficio dende ben pequena, xa que tiña o taller debaixo da casa onde vivía, sempre pasaba moito tempo aquí. Dende pequena, ao final, foi como un hobby. Eu viña polo taller pois a pasar o tempo, a ver como traballaban, se me deixaban pois podía facer algo, íbanme ensinando pouco a pouco. Co tempo decidín coller o relevo do taller, xa que meu pai xa se jubilaba, eu, inda que estaba contenta co meu traballo, sempre estaba moi unida ao taller e sempre viña a pasar o meu tempo libre aquí. A historia do taller ven que tanto o meu pai como o que foi o seu socio e mestre traballaban nunha cristalería de Vigo que se chamaba Cristalería La Belga. Tiñan unha sección de vidreiras onde traballaban eles. Ao pechar esa empresa, deciden eles continuar cos traballos que quedaban pendientes da sección de vidreiras e montaron o taller aquí. Sen moitas expectativas, simplemente cos traballos que sabían que había aceptados e ao longo do tempo pois seguiron. Bueno, pois ao final o seguir o legado é tamén bonito porque, bueno, continúas facendo o mesmo que facía meu pai. Cando vou por aí, pois miro vidreiras que fixeron eles. Non sei se me vai tocar a min co paso dos anos restaurar ao mellor algunha das súas pezas e a verdad que é moi interesante. Síntome moi orgulloso porque é algo con que non contaba. Sabía que lle gustaban, sabía que andaba por aquí, que era nena do taller, pero foi unha decisión que tomou e a min me agradou moito porque senón comigo acabábase o oficio na familia. Quizáis o que máis me gusta é a parte creativa. No momento que se traspasa o debuxo en papel ao vidro, se fan todas as coccións, se xoga coas luces e as sombras á hora de dar grisallas. Quizás esa a miña parte favorita. O proceso de creación dunha vidreira comeza co trato co cliente, saber o que quere e transmitir as súas ideas nun bosquexo. No bosquexo, unha vez que está aceptado, faise o dibuxo a tamaño real e se sacan as plantillas dos vidrios para cortar vidro a man. Logo, se a vidreira é decorada, faise a pintura sobre vidrio e as coccións pertinentes no forno. Despois pasaríamos á fase de emplomado e, finalmente, o empastado, soldado e limpeza da vidreira. Sería bonito continuar coa tradición do taller. A verdad que é un taller que leva desde 1988 e sería bonito que continuase co paso dos anos. Animaría as persoas a que se dedicasen tamén ás vidreiras porque é un oficio moi bonito, o que sí hai que ter sempre moita paciencia e traballar a gusto. É bonito o traballo, as elaboracións, é un traballo moi variable, podes estar tanto en obra traballando subido a un andamio, como pasar moitas horas no taller debuxando, ás veces tocan moitas horas de emplomado, depende do traballo en sí, pero sí que animaría, é un oficio moi bonito e moi descoñecido, lamentablemente. A ver, a Artesanía de Galicia dá visibilidade a todos os oficios artesáns da comunidade. Gracias a estar en Artesanía de Galicia coñeceume moita xente e che dá unha visibilidade que de maneira individual non a consegues.